Fabiola García lamenta que o exalcalde ribeirense non pedirá os fondos europeos necesarios para construir a escola infantil de Aguiño. A conselleira de Política Social, Fabiola García, visitou recentemente o concello de Ribeira. Na súa estadía no municipio fixo un repaso dos proxectos que se puderon desenvolver ou non na localidade. No segundo grupo está a Escola Infantil de Aguiño e lamentou que o exalcalde non pedirá os fondos europeos que se necesitaban para construíla. Hai uns anos a Xunta de Galicia recibiu a través de fondos europeos 30 millóns de euros que a Xunta de Galicia puso de forma inmediata a disposición dos distintos concellos de Galicia a través de distintas convocatorias, sucesivas convocatorias, para que os propios concellos puidesen construir e poñer en funcionamento novas escolas infantís e así continuar dotando a nosa comunidade de máis servicios e de máis prazas. Os concellos solamente tiñan que construir e poñer en funcionamento, xa que despois a Xunta de Galicia, a través desa gratuidade da educación infantil, iba a financiar todas estas prazas para que as familias non tiveran que pagar por levar aos seus fillos a unha escola infantil. Xa que recordou que convocatoria o Concello de Ribeira non solicitou eses fondos. Uns fondos no que o anterior alcalde, Manolo Ruiz, dixera que quería construir unha residencia, unha escola infantil na parroquia de Aguiño. Eu considero que é unha escola infantil moi necesaria en aquel lugar, pero dende logo a anterior corporación non solicitou en ningún momento esos fondos, co cal por eso non reciberon a financiación. E a concelleira apuntou que eran fondos cunha data límite, prazo de solicitude que xa rematou. A verdade é que nós dende a Xunta lamentamos que o Concello non solicitase esos fondos para construir unha nova escola infantil. De todos os xeitos vamos a seguir colaborando co Concello de Ribeira para continuar dándolle esa gratuidade en todas as prazas públicas, non solamente da escola infantil municipal, senón tamén a gratuidade en todas as escolas infantís de titularidade privada neste Concello.